un membro, coa título de curiosidade, un membro desta familia, un cuñado deste Bernard, foi o pai da publicidade, o auténtico pai, o inventor da publicidade en Francia, que empezou facendo publicidade con Danone. Eu agora perfectamente no tren, no metro de París, cando eu funde, creo que queda algo hoxe por ali, e cando eu subiba no metro aparecían uns letreiros que ponían Diboné. Diboné era un aperitivo, e isto inventou este señor, isto da publicidade. Eu acordo estando no cine en París, no novo, ao principio, non era novo, era propaganda, tal, naquela propaganda, ou acabada a propaganda, poñenche Transis Abril Marzo, e xustamente dime conta que Transis Abril Marzo era onde tiña a casa do cuñado, é dicir, que era o jefe da publicidade, do cine, controlaba todo. É unha cousa sumamente curiosa. Bueno, ben, entón, a Margot expulsada da universidade no ano 42, expulsada da universidade e no expediente dice que por incompatibilidade co profesor de español que se chamaba Noelia. Bueno, vamos a ver. Ao mesmo tempo, aí pasaron unha serie de cousas. O seu jefe, Kadicek, marchouse de Berlín e mandaron a dirixir o Instituto Alemán de Bucarest, que era un país naquele momento colaborador, e a Margot Exponer aparecen dous colegas inesperados, un que se chamaba Teodosio Noeli e outro que se chamaba Celia Ximénez, que non eran ni máis ni menos que dirixentes españois da Falange de Berlín, que os nazis meteron no Departamento Español da Universidade. Entón, todo isto estaba controlado por unha institución que se chamaba Instituto Iberoamericano. O Instituto Iberoamericano fundárase no contexto do fomento das relacións co mundo iberoamericano anterior, pero os nazis votaron mal dele, e quen dirixía o Instituto Iberoamericano era ni máis ni menos que Faupel, que foi o primeiro embaixador nazi en Salamanca durante a Guerra Española, que logo Franco botou dai porque era simpatizante de Erilla, é dicir, da rama pura da Falange española. Ben, entón, aí aparece esta revista que se facía no Instituto Iberoamericano, fixada que a parte de abaixo, ensaios e estudos, chamaramos a atención porque está en portugués, e aí, non sei se leres, pero hai personajes curiosos que publican como Pedro Laín Montalvo, Antonio Tobar, Ximénez Caballero, é unha serie de xente xa naquela época que vemos falangistas que pasaban por Berlín. E logo resulta que quen era este Teodosio Noeli? Vou explicar quen é este dos personajes. Este Teodosio Noeli fora lector de español da Universidade de Berlín, pero non tiña tese nin categoría académica importante, simplemente un lector. Categoría que non cando chegaron os nazis. Entón este Teodosio Noeli escribía informes para Oyarzábal, que era o jefe da Falange. Oyarzábal era un diplomático español. Era o jefe da Falange de Berlín. Entón, este mandaba informes aos jefes españois e o Noeli escribía isto, encontraino no Archivo Xeral da Administración. O Noeli escribía este tipo de informes, por exemplo, falando de Moscardó, cuyo nombre en alemán se pronuncia con veneración, todas estas historias que se facían durante o régimen e tal, mandaba este tipo de informes, aquí tens a segunda página que está firmada Teodosio Noeli. Este era o compañeiro de Spoller, que era antinazi. Entón, eu non teño nada que diga que este home perseguiu a Spoller, en absoluto. É dicir, cada un pode respeitar o que queira. Logo, outro personaxe sumamente curioso era esta señora que vedes aquí, que é Celia Jiménez. Esta Celia Jiménez era conhecida por la madrina de la División Azul. Entonces, por que chamaba así? Porque dirixía unhas emisións de radio que se facían desde Berlín a intención dos soldados españoles que combatían na Unión Soviética contra os rusos e transmitíanlles noticias das súas familias españolas e ao mesmo tempo transmitían ás familias españolas noticias dos soldados rusos, ou por menos así decían. Era enfermera, entón
aí aparece visitando a un soldado español. Isto saquei de internet, pero hai máis cousas. Bueno, isto é unha revista que se facía na embaixada alemana en Salamanca. E aquí, neste artigo, aparece unha referencia a esta Celia Jiménez, pero a referencia é, conta cando Celia Jiménez recibe unha condecoración do régimen nazi, e ao final hai unha cousa curiosa que dice: "Camino mis pequeñas palabras elevando mi pensamiento por la feliz y rápida victoria de Alemania, que ya tiene ganada por su asombrosa táctica, espíritu y ejecución, rogando a todos los que conmigo comparten el honor y la alegría de este momento, os unáis a mí en el grito de Heil Hitler, arriba España". Esta é esta Celia Jiménez. Aquí aparece un informe que encontrei en Madrid no Archivo Xeral da Administración, na que aparece Celia Jiménez e Isidoro Noeli como Teodosio Noeli como con clases na Universidade de Berlín. Con clases na Universidade de Berlín. Aquí aparece Celia con este Ollarzábal, que é o que firmaba antes, e logo o embaixador de España, que era un señor que se apellidaba Espinosa de los Monteros. Por certo, este Ollarzábal é curioso porque encontrei un diario sumamente curioso de unha aristócrata rusa que se chamaba Misi Vasilikov. É un texto moi curioso que narra a vida en Berlín a diario naquele momento, non? E resulta que esta rusa, que era unha refugiada, que sin embargo chegou moito a Rusia, despois cando chegaron os rusos a Berlín, conta que Ollarzábal, nun viaxe a España, morreu no tren porque o tren foi puñado nunha bomba na resistencia francesa. Pero conta unha cousa curiosa, o día que parece que non había camarotes para todos, entón xogaron con outra parella quen iba dormir deitado. E el caeu do lado malo e morreu este Ignacio Ollarzábal. Esta é outra foto da praza mesma en unión de homenaxe aos feridos. Eu creo que este señor que está aquí é o mesmo que aparecía antes na cama. Este é o general Fauper. E logo, simplemente para que vexades un pouco cal era o ambiente, esta foto é da... Vamos a ver. Esta foto é do ano 36, na conmemoración dos Xogos Olímpicos que organizaron en Francia no 38. Aí vedes a universidade, fixados que ven a adornar esta, fixados o ambiente, o ambiente non debe traballar. Esta é a propia universidade outra vez, nunha conmemoración da derrota de Francia no ano 39-40. Aquí ao lado está a Biblioteca Nacional, onde está a tese. Aquí en frente xusto hai outra plaza que foi onde se queimaron os libros. Os libros que traían da biblioteca que tiña ali ao lado, estaba todo moi organizado. Os libros estaban ali, non había que correr moito. E logo, esta é do 49 cumpleanos de Hitler, que poden ver a ser a mesma historia, esta plaza está tal cual hoxe. Esta é unha foto que eu saquei dun chisme de internet da universidade, no bombardeo quedou bastante ben parada. Todo está destruído ao redor, se vos fixades, está todo destruído. Só esta ala da universidade está á dereita, quedou sin teito e tal, pero por lo demais quedou bastante ben parada a biblioteca mentres. Este é Unter den Linden, a universidade está por esta zona onde teño unha fecha agora. Este é o, bueno, esta foto xa vistes. Bueno, esta é unha foto moderna, isto está situado, fixados, aquí está a universidade hoxe, e aquí está Breitstrasse, que é a rúa que aparece aí na portada. Sin máis, non? Esta é a rúa Breitstrasse. Esta é a casa, o número 36, que hoxe é unha biblioteca municipal, pero onde vivía Margot Spohler. Esta é a Universidade hoxe outra vez. Esta é a famosa escalera de Risco, pola que baixaba Spohler, que menciona Risco. Aquí hai unha galería que é bastante asombrosa, porque se subides ali ao primeiro piso encontramos unha galería con
29 premios Nobel da Universidade de Berlín, entre os que está Albert Einstein, que vedes aí. Nesta está James Franck, que é o cuñado de Spooner, que estaba casado con súa irmán Herta. Aquí está unha foto da irmán de este Herta Spooner. Este é o marido de Herta, este Einstein, e outros científicos en Estados Unidos, todos refugiados en Estados Unidos. E logo, este é o famoso letreiro que ainda pervive, de Marx, que está ali ao baixo da Universidade de Berlín. Os filósofos non fixeron máis que interpretar o mundo de diversas maneiras, pero do que se trata de transformalo. Como isto é un pouco que temos que ir acabando, e logo acabamos. Eu solamente quero dicir unha cousa, ya que máis un pouco en todo isto, reflexionando sobre todo isto, reflexionando un pouco sobre o texto, eu creo que encontramos unha serie de concomitantes con que eu estudiei falando dos textos literarios. Este texto non funciona sin lector. Os textos históricos, eu digo isto, vos veredes o que pasa. Tamén teñen un lector ideal, pero tamén teñen un lector real. Teñen lectores previstos, teñen lectores imprevistos. No texto histórico tamén os lectores enchen ocos. Non se lector, deses partes, o lector tamén ten que imaginar. E tamén quería chamar a atención sobre unha cousa, sobre a conciencia do que nos estamos facendo. É dicir, por que nos estamos recorrindo a Margot Spooner? En que medida, por exemplo, un texto como o Margot Spooner, que en principio é interesante para a filoloxía galega, é interesante para a filoloxía galega, pero tamén é interesante para a política. En que medida este texto non é tamén utilizado? Non sei se me entendes o que quero dicir. Eu creo que os historiadores teñen un problema, non sei, eu non quero dicir aquí ninguna palabra máis, pero teñen un problema, e é que son constantemente requeridos, sobre todo nos países de formación. É dicir, como poñamos por caso, Galicia, Cataluña, País Vasco, eu creo que os exteriores teñen un problema, que son requeridos políticamente. Igual que os literatos. Moitas veces os escritores impóñenlles temas, diñen, non, ti debes escribir isto, impóñenlles estilo, ás veces, etcétera, etcétera. Non sei se os historiadores, pero é un problema. Eu acabei. Bueno, pois agora as 12 preguntas. Bueno, eu queria preguntarte, finalmente non se sabe que pasou con Margot Spooner, como acabou? Pasou o seguinte. Mira, pasou o seguinte. Margot Spooner viviu en Breitstrasse e logo cambiouse para outra calle que había, vamos a ver, como o Margot de Berlín había que cambiarse de casa constantemente, os cambios sin para poder vivir, claro, porque tuvo unha reajas. Suerte que tiñas, non estabas dentro cando caía a bomba. Entón, eles refuxiados a Baxoera, vivía nun piso con un embaixador chileno, non, con un diplomático chileno, máis outra xente, unha serie de xente variopinta. Entón, un día chegaron 3 oficiais da Gestapo e levaron. Ao día seguinte volveron estes mesmos oficiais e dixeronlle aos inquilinos da casa que xa estaba morta, xa non estaba por traidora a Alemania. Isto foi o día 27 de maio de 1945, 2 días antes de que se suicidara Hitler, e co exército soviético ocupando casi todo Berlín, pero non todo, como sabedes. Entón, a guerra terminaría, Berlín terminaría o día 2, e despois a capitulación final foi o día 8 de maio. Entón, como se sabe todo isto? Por que se sabe isto? Pois isto sabese porque descubriu esta investigadora da que falei ao principio, recentemente, non no primeiro artigo que eu vi en internet, senón no outro libro que publicou no ano 1906, publicou outro artigo. Que pasou? Unha veciña, despois da guerra, unha veciña denunciou a unha muller diante dos tribunais aliados de ter denunciado a Margot. Entón, acusaron a esta veciña de denunciar a Gestapo. Entón, houve un xuicio e todos os veciños participaron como testigos. E
as actas do xuízo conserváronse en Berlín Este, pero os feitos ocorreron na zona británica. Entón, o xuízo quedou a medias. Esta muller que foi acusada non foi condenada porque os xuíces dixeron se a perseguía a Gestapo como parece, posiblemente a Gestapo xa tiña datos, é dicir, non hai por que atribuirlo a esta señora que apareceu denunciada nese asunto. Entón, tampouco nadie foi condenado por isto, non se sabe, eu intentei averiguar, había un centro que eu non quero ni mencionar porque é terrible, vamos, realmente terrible, o que facían os nazis coa oposición era realmente indecible. Encontrei un dato que dicían que era morrer ali, pero non é seguro, non é nada seguro. Había un centro que era tremendo. O verdugo non tiña que descansar, porque non daba, estaba, pediu que non fixera matar tanto que non podía máis. É dicir, unha cousa descomunal. Entón, a familia francesa ten unha idea vaga do final. Un deles di que morreu nun campo de concentración, pero ese é falso. Está clarísimo que morreu en Berlín. O que pasa é que houve, xa digo, polo proceso, e polos testigos do proceso, que declararon perfectamente. O proceso posterior. Posterior. O proceso contra a delatora. Contra a delatora. E da tese, o resto da tese, non se... O resto da tese está aí, o resto da Está en tese... Berlín? O resto da tese está na Universidade de Berlín, eu teño unha fotocopia, hai un colega teu que está facendo unha edición, que se vai editar. Sí. E hai, o resto da tese está, eu na universidade, pero hai en algunha universidade máis alemana. Eles fixeron 50 en Estocolmo, na outro exemplar, pero é desconhecida completamente, non aparece citada, o resto da tese non aparece nunca citada, nunca vi. Non aparece citado a primeira parte. Nunca se vixe nenhum esforzo para ter unha copia para aquí? Dime? Nunca se vixe nenhum esforzo para ter unha copia para aquí, para Galicia? Por ninguna institución? Mira, da existencia da tese terei eu agora, recentemente. Eu fixe unha copia para mí, busquei encontrei un profesor especialista en paleografía que se encarga de encontrei. Dixo, mira, hai isto se queres facer. Entón, así que está facendo eu non falo unha edición porque non son capaz, non teño conhecimentos para iso. Dúas preguntas, profesor. Neste proceso na FDA, díxose cal fora o contido da acusación. Quero dicir, cando a veciña acusa ante a Gestapo, sábese de que acuso en concreto? Sí. E de que? Vamos a ver, a veciña acusou a outra veciña de delatar. Sí, pero refírome A acusación original. Os feitos concretos. Non se sabe en concreto. Ela acusábana, aparecen, os franceses mencionan dúas cousas. Axudar a xudeos e axudar... Ela, ya hai outra referencia curiosa, porque, vamos a ver, había un general opositor a Hitler que se chamaba Eckert, un noble, non sei se vos sona. Este tiña un fillo que participou no atentado contra Hitler. Entón, hai unhas memorias dun escritor que se chama Weisenberg, non sei se te falaré, pero é moi interesante. Hai unhas memorias nas que se li moi de pasada que este fillo deste general alemán foi un opositor a Hitler que din que Hitler lle pesou moito nunca non ter mandado matar. O que pasa é que quen participou no atentado contra Hitler foi un fillo seu, non? Ben. Este fillo seu saliu ben parado do atentado, é dicir, non o pillaron. Pero buscaron a nai, porque había unha lei que decía que se non te pillaban a ti, pagaban os familiares. Buscaron a nai e no relato que conta isto, este Heisenberg cita que a nai
era veciña de Exponer e recibiu axuda de Exponer. Logo, eso é o que parece. Ahora, que isto fose invocado polos alemáns para matarlo non me consta. Vale. Logo, tamén teño un testimonio de que este publicitario do que vos falei é o pai dun señor que vive aínda, que é a única persona viva que conoceu a Exponer, que é non vos imaginamos, pero é un bailarín importantísimo que se chamaba Dominique Dupuy. Este Dominique Dupuy que ten 80 e tantos anos. Eu escribí, e contestoume, e conoceu a Exponer, e díxome que ele estaba moi acostumbrado, cando vivía en París, a xente que lles mandaba a Exponer, que falaban un francés moi raro e tal, e díxome que eran xudeus. É dicir, moi probablemente era xudeu, seu cuñado era xudeu. Entón, se podía, era... Este amigo de París díxome varias veces, porque ela facía bastantes visitas a España, e por que non te quedas en España? Ela dixo, bueno, se me están seguindo tanto que hai que vivir en España como non, vai me pillar igual. A constancia de que tivese unha relación ou por carta ou en vivo, que será máis difícil, con alguén máis da xeración nosa, que era iso, non? Vamos a ver, hai constancia a carta con risco, hai a constancia da carta do arquiveiro de Castro San Pedro. Bueno, ela coñecía moi ben, pero constancia non. Eu intentei mirar no arquivo de incluso telefonei, escribí correos a descendencia de Augusto Asía, pero din que eles non queren saber nada desta época, teño a impresión. Dixeron que bombardearan non sei que non se conservaba nada. En realidade, ela non tivo necesidade moito de ir para Galicia para facer esa colección de documentos, porque a maior parte dos seus documentos, se non todos, están tirados ao arquivo histórico nacional. Todos non, algúns. Casi todos. Casi todos, pero non todos. Aquí, por exemplo, en Pontevedra sacou varios, en Lugo tamén, No Museo de Pontevedra. en Santiago tamén, en varios sitios. Por lo menos no que resto da tese. Bueno, no que está publicado. Non te fíes no que está publicado. Xa, é o que coñezo eu, non? Porque, bueno, desde o punto de vista da edición filolóxica, é unha obra que aínda hoxe é consultada. É o que din, sí. Sí, eu incluí na base de datos para que temos no IVA para o diseño dos apellidos galegos, non? Porque ten uns criterios filolóxicos que eran, bueno, normalmente superiores dos que naquele momento estaba facendo aquí, Martínez Salazar. Sí. Quen está facendo edición xa de Corel? Claro. Mira, eu... Non, é solamente dicir que ele escolleu os documentos máis antigos, os primeiros documentos en galego, o cal son algúns documentos deses xa non están localizables, Non están localizables? algúns non, pois algúns... Creo que algúns dos galegos tampouco. Non están localizables porque non estaban na Biblioteca Nacional. Pero algúns non están na propia, no Arquivo Histórico Nacional. No propio Arquivo Histórico Nacional perdense. Non se perde. Non se perde nada, só se rouba. Non. Nunca se perde nada. Bueno, Como está todo pórtico, como todo... Non na se perde historia dos nada. manuscritos galegos hai documentos que están perdidos durante anos e anos e despois aparecen. Ese non se perde. Bueno, Tampouco, tú que preguntabas, tampouco logrei averiguar nada de ningún tipo de relacións persoais, de nada, de amigos, moi pouco. Tiña moitísimos amigos, moitos, porque encontrei cartas dun veterinario, por exemplo, dun señor que foi estudiar veterinaria ali, e falei por teléfono con un sobreiro. Sí, fixe moita averiguación. Que está enterrado en Berlín. Pero... Mira, eu quería facer varios comentarios. Nereida, te querías dicir algo? Porque
Bueno, primeiro, mil gracias, porque efectivamente fixeche un traballo que aos historiadores nos interesa moito, e que a veces nos intenta por qué, agora eu queria explicar por qué. Porque, digo, nos intenta pola tua parte, ¿no? Porque ti me dices, eu, que fago ali? A ver, Sí, eu o que me gustaría, e a los que máis estudantes aquí é importante isto, aparte do texto, tienes experto en metatexto, ¿no? E non en contexto. E logo está, perdón, o pretexto. Porque, no fondo, tú do que nos falas é un pasado arrasado. O sea, que ninguén conoce a esta muller e o seu traballo, nos fala dun pasado arrasado. E dun pasado incómodo, que é o que acaba de falar. En fin, este recurso de non queremos falar do pasado porque veo unha bomba e rompeu todo, sempre mentira. Igual como que as cousas desaparecen. O volumen da comarca de Leo, que era o xornal da miña vila, de Ribadeo, de 1936, desapareceu. Non existe. Porque unha familia colleu e levou. Pediu do prestado e levou. O sea, nunca desaparece nada. Nunca. E aparte, bueno, na administración xa de todo de copia. Claro. O Carlos leva unha cousa que me importa moito aquí, que ti mencionabas ao final tamén. Bueno, primeiro que o teu periplo detectivesco é unha maravilla, pero que eu creo que deberías de contar. Iso é o que non contas aquí. Ah, xa. O sea, eu creo que tienes que facer outro libro para contar, porque iso tamén nos interesa a nós. Desde a tua perspectiva, por que o digo? Porque a búsqueda do texto e a desaparición do texto é tan importante como o texto. Mira, hai cousas... Informa tanto como o texto, ¿no? Conta. Hai cousas moi curiosas. Por exemplo, como localicé a este Moreira, a esta familia? Sí, eso que Bueno, contar. pero mira, vas a internet. E en internet resulta que esta foto que vos puxen eu aquí é dun... Este señor foi liderado polos ingleses no ano 45. Veu ao seu povo e tal, e foi alcalde dali. E entón, sale nun periódico, un momento que o presidente da República foi visitar ese povo que é pequeniño. Entón sale un periódico, e entón hai unha crónica que firma un xornalista, e pon un correo electrónico. E eu vou, escribo ao xornalista, e le digo, oye, conoces a esto? Sabes que? E contestou un tío. Bueno, pues o que quero decir que iso o que nos, o sea, a nós nos faréis un gran favor, sobre todo os estudantes, e non só os nosos de historia, si contaras todo eso, por unha razón, ademais, porque tú, no libro, o que estás transmitindo agora, que non se ve, eu deduzo, pero Sí. é que, efectivamente, utilizas o máis inmediato que utilizan eles, que é o máis moderno, que é, digamos, a rede. E non o arquivo, porque xa non é todo, o sea, os historiadores vamos ao arquivo. E incluso hai algunos historiadores que lle recomendamos aos estudantes que non vayan á rede, o que é un error, non? O arquivo, a rede e a todas partes, porque unha te leva a outra e todo. Aquí é todo, claro. No, e hai unha cousa que me interesa moito que dixeche, que, bueno, hai moitas, pero unha delas, e quería determe un pouco, o historiador é requerido políticamente, e non quixeche seguir, e a mí me gustaría que seguiras, pero explícoche por que me gustaría que seguiras. Igual que o escritor en España. Bueno, efectivamente, non só é así, sino que, de feito, hai algo do que nós estamos dando de voltas desde hai moito tempo, os que traballamos aquí sobre o pasado incómodo, sobre o pasado arrasado, sobre o pasado da guerra civil, o mesmo pasado. Por que o mesmo pasado? Justamente o interesante de Margot é que une o noso pasado co seu pasado, que sempre se separa, porque España é unha excepción, e o que ocorre aquí é excepcional. É o mesmo pasado. E o que ti ves a presentar neste libro é que é o mesmo pasado. É exactamente o mesmo pasado. E os mesmos personaxes, e o mesmo tempo, e é a mesma época, e a época na que, efectivamente, había matemáticos boísimos que eran nazis. E había intelectuais espectaculares que eran nazis, como Reduejo, como Lenin Entralgo. E aí hai unha primeira pregunta que che quero facer, que é: que fixemos co noso pasado, todos, e co noso pasado académico, para acabar convertindo a nazis, como Lenin Entralgo, como Tobar, como Reduejo, en compañeros de viaxe da democracia, que é unha cousa asombrosa. Asombrosa. E a crearnos os seus relatos, porque claro, todos se empeñaron en escribirlo, ¿no? As súas memorias, descarga de conciencia, con títulos moi significativos ademais, ¿no? E hoxe, ese texto dos verdugos sigue sendo moito máis poderoso que o texto das víctimas na democracia española actual.
E iso a onde nos leva? Pois a que nós estamos... Mira, nós temos unha sensación moi curiosa, ¿no?, como historiadores. É dicir, todos os traballos dos últimos 30 anos se fixeron sobre a guerra, sobre todo sobre a guerra e sobre a transición, con datos, con informacións, que desmiten radicalmente dos relatos, que é o relato da reconciliación, por un lado, e o relato de consenso, por outro. O da reconciliación aplicado á guerra e o relato de consenso aplicado á transición. Bueno, pois, podría chegar un montón de nomes que son autores conocidos que todos conocemos. O relato é tan potente, e como historiador é requerido polo poder, como che moi ben dices, que hai que poñerle nome ao poder. Que é o poder? O poder son os editoriais, o poder son os periódicos, o poder é o poder académico, o poder é o framework. Ao final, todo o novedoso, inteligente, razonable que fomos dicindo foi deglutido polo poder. O sea, o relato da reconciliación e o relato do consenso, bueno, onte houve unha votación no Parlamento que o demostra, ademais, sobre a lei da amnistía. Non, claro, é igual o que ti digas, é igual o coñecemento en todo este asunto. Por lo tanto, hai que colocarse no pretexto e hai que colocarse no metatexto. E iso, por eso nos interesa aquí tamén o teu enfoque, por eso nos gustaría que seguías por esa vía, ¿no? Porque, en fin, o historiador no fondo o lector do pasado. E o pasado é un relato que pode ser oral ou un texto, pero nós o que facemos é ler o pasado. E temos, digamos, unhas destrezas para ler o pasado, pero unha enorme ingenuidade, e encima temos o peso do poder. Sí. Me gustaría que dixera algo sobre isto. Eu quería dúas cousas, dicir algo sobre dúas cousas. Eu non sei, eu aquí non quero ser máis cheio, non estou así completamente cómodo aquí, porque eu non reflexionei sobre isto a fondo. Eu, o que me parece é que non se estudiou ben hasta onde chegou o franquismo en todos nós. Eu estou moi influenciado, digamos, por unha idea de bloqueo que é o da autorreflexión. É importantísimo reflexionar sobre o que faz, por que coño ti dedicas, faz o que faz. Eso, a mí, parece unha idea interesantísima. Eu non sei hasta onde chegou o franquismo, é dicir, non sabemos as consecuencias, en todos nós, na nosa mentalidade, na nosa psicología colectiva. Outra cosa que quería decir é que a mí, bueno, é unha confesión personal, a mí unha das cousas que máis me impresionaron, por exemplo, mirando o tema de Berlín, eu estudiei moito o tema da guerra en Berlín, para ver o ambiente que había por ali e tal, unha das cousas foi un tipo que pasa por ali e conta no ano 45 os olores que había aquí ali. Olores, cheios. Dice que era a pólvora, cadáveres putrefactos, é dicir, un olor potente, é dicir, unha cousa que, xa che digo, os libros de historia non chega. Entón, é tremendo eso. É realmente tremendo. Xa che digo, este libro desta señora que se chama Vasilkikov, Vasilkikov, que era unha, chamas, esta foi unha aristócrata rusa que estuvo empleada no Ministerio dos Asuntos Exteriores alemán, que coñecía ben os alemáns anti-Hitler, e que terminou casándose con un americano. E conta que era amiga de Oyarzábal, que non debía ser un falangista furioso tampouco. Non debía ser un nazi moi convencido, así como esta Jiménez, creo que sí. Esta Oyarzábal non me parecía, pero non sei tampouco, non sei. Agora, non sei, xa me quero dicir, mas o primeiro que dixen hasta onde chegou o franquismo en todos nós, na nosa, non sei. Mira, vou che decir no teu libro. Vou intentar responder a esa pregunta túa. Un dos mitos que foi capaz de establecer o franquismo no noso pasado é a idea de que non tiñamos máis que relacións incipientes co mundo estranxeiro. O sea, esa recollida que ti faz de opinión, claro, reflexión sobre esa recollida que ti faz de Fernández Armesto, ¿no? que mencionaba ao principio,
que non hai un diálogo, senón que hai o mérito do estranxeiro, ¿no? Como algo... Sí. Efectivamente, pode que lle ocurrir a él pola edade, ou porque viña da mezquita, ou porque non llevaba pa máis, ¿no? Ainda que é un tipo moi listo. Esa idea está no libro, eso Sí. É que esa Sí, está. Non sei onde, pero sí que está. esa idea era de negros. Bueno, pero, de feito, tú dis algo que na página 16, non? Falas do paulatino cambio despois da xuntamento de estudios. Unha das... A ti admirache moito esa relación, non? Esa relación que hai neses anos que van da dictadura a... que van de finales da dictadura á guerra civil. Hai unha relación moi intensa. Pero en realidad esa relación é muitísimo máis intensa e extensa, asombrosamente a pesar da Primeira Guerra Mundial e da dictadura de Primo de Rivera. A dictadura de Primo de Rivera non só non impide, sino que, claro, temos o futuro pasado da dictadura franquista, sí, a onde conduce todo. Sí. Pero a dictadura de Primo de Rivera é unha dictadura... Non é igual. Non é igual, a ver, non só non é que seña igual, sino que é derrotada pola sociedade. Sí. O sea, o dictador dimite. Nada parecido ao que houve despois. O sea, é un mundo distinto, é un horizonte distinto. ¿No? E esa idea que temos tan metida na Academia Española é unha idea puramente franquista. O sea, a idea que non se daba con franquismo, a idea de que non había relación co exterior, non había comunicación, non había ir a aprender, pero tamén a explicar, non é verdade. Por que o podo decir? Porque cando un colle non o ámbito dos que fan textos, sino o ámbito dos que fan ciencia, o que ve é xente que está formándose en Alemania en 1907. Ves a Gallastegui, que ven para aquí no ano 21, e xa ven de estudiar en Alemania, de marchar na liga cando empeza a Guerra Mundial, de estar en Estados Unidos, e como eles hai, había muitísimos. Claro, ¿No? Pero ¿qué ocurre? Que por encima desa verdade, dese dato empírico, temos un relato que nos dice, bueno, en realidade, a nosa relación académica posterior é moi escasa. Quen nos dá ese relato? Por falar en concreto, o xenro de Gallastegui, que nunca foi a ningún sitio, que foi director da misión biolóxica, pasou de bolseiro a director, porque era o xenro del e porque era falanxista, fundamentalmente, e que, según, marchou Dani, pero cando él traballaba sobre eses temas e preguntaba a familia cal era a memoria da familia, sempre quixo ir ao estranxeiro e nunca pudo. Non pudo porque era un apestado. Vivía no régimen apestado e era un científico capitiluído intelectualmente. E se sentiu sempre inferior a quen? A Gallastegui, que era un auténtico sabio, que trouxo a Europa coñecementos de América e cando tive esa relación, o que escribiron, justamente é o contrario do que dice Fernández Ernesto. Os italianos, os alemáns, aprendían dun señor que vivía en Pontevedra e que fixo o seu primeiro laboratorio aquí donde hoxe está o Parlamento. Eso é o pasado arrasado ao que me refiro. Entón, esa reflexión túa de que canto temos de franquismo, o problema é que non temos de franquismo. O sea, de franquismo temos casi todo. Casi todo o relato. Que ocurre? Que como un relato do pasado que recolle a democracia, casi levar de contraria anticonstitucional. Entón, claro que temos un problema. Temos un problema. Pero temos un problema dunha dimensión que é como un elefante blanco en unha casa. Esa idea da relación co estranxeiro... E ti faz ver ese problema, sí, o que quero decir. Bueno, en certo modo tamén me asombra un pouco, eu tamén son vítima de eso, seguro. No, claro. Por exemplo, esta referencia, Sí, todo. Unha cosa que se quer dicir, esta irmán de Sponder estuvo dando conferencias en Madrid, estuvo invitada por un científico que se chamaba Cabrera. Sí, Blas Cabrera. Blas Cabrera. Claro. O abuelo de Mercedes Cabrera. abuelo Ministro. Sí. Que era un personaje. É o inventor da física española. Sí. Por suposto. Pero o franquismo está volvendo agora, hai unha evolución das No, liberdades. estamos deixando volver. Alguén está deixando Pero volver. está volvendo, de feito. Esta recorte das liberdades Claro, pero o problema é que tú non llevas a pedir ao PP que non seña franquista, o que lle tens que pedir ao PSOE que non seña franquista. Bueno, pues, o de Ese é o problema. da votación Claro. da memoria histórica E é máis, Ciudadanos, que é un partido que aparece como novo, tamén está sendo disruptido por todo eso. Aparece como novo por edad, da igual. O sea, non é un problema de descripción. E iso ten moito que ver que
que o que ten que ver co relato, e co texto, e co que se explica, e co que creemos. Co que creen incluso, pois me asombra a mí, os historiadores que ven, escriben e explican unha cousa distinta e logo acaban facendo un libro de texto ou salindo na televisión un programa e contan sempre. E logo se escribe no país xa. Sí, bueno, por eso é Que é o gran deglutidor. contextualizar todas estas cousas, porque na filoloxía temos unha tradición de filólogos formados en Alemania que eran casi todos filonazis. Krieger, Aquí lle demos o premio do Pil. Claro. que hasta polo menos exponer que non ten nada que ver con eso, bueno, pues polo menos é un pouco... Sí, eu creo que por eso hai que reivindicarla, porque forma parte dun pasado avanzado, porque además é curioso, é dicir, ali perden a guerra, pero hai os nazis, pero ainda así son capaces de, decir, hasta os anos 60 non se produce o conflito de verdad, os únicos que siguen poñéndolles a proa, unha vez que se fai a desnazificación, son os xudeus, e o famoso Simón Wiesenthal. Será o Estado de Israel despois, e os xudeus organizados, e o cine, o que a partir dos 60, e unha famosa campaña electoral, onde lle botan un montón de sangre, un candidato da extrema esquerda, lle botan un tarro de sangre a un que fora SS, que se presenta, que creo que era, non me acordo, que acabou sendo canciller, ¿no? E aí se empeza a... O de Wall Street. No, ese foi o que nos entramos despois de un montón de anos que era que fora nazi, no, fala un... É que hai dos que teñen un nome moi parecido e un deles era un social cristiano bávaro que foi canciller da Alemania antes de militar, foi na campaña anterior. No, foi despois de nada, no. Quer dizer que... Tampouco. Quero decir que... A ver, que nazis eran todos. ¿Dónde os meteron? Sí. Claro, o único que non era nazi era Adenauer e Willy Brandt, todos os demais eran nazis. E logo, cando foron deglutindo tamén, ¿no? E logo, eles tuveron un conflicto que non tuvemos. Que nós non, que tenemos dunha forma moi complexa e non tuvemos. E, bueno, e que temos que abordar. Rearmándose realmente. Sí. Ahora están se rearmando. A non posibilidade de cumplir a memoria histórica, as fosas ou as fosas... Claro, pero isto que estás dicindo ti forma parte do mesmo que de alguna forma, o requerimento do historiador ou do escritor de la política é un requerimento moi desgraciado. Sexa política franquista ou antifranquista. Sí, É moi desgraciado, porque ao final estás ao servicio de outras cousas. É que eu... No, políticamente, cívicamente, terás unhas opinións, pero desde o punto de vista, digamos, do coñecemento, non digo da verdade, pero sí do coñecemento científico, do coñecemento académico e do coñecemento stricto senso, hai verdades como puños que son utilizadas políticamente e se non poden ser utilizadas, desaparecen. Pero as fosas é unha verdade material. Amiga, por eso é incontrovertible. Por eso é durísimo. E por eso removeu todo. As fosas removeron todo. Con pouco resultado, ainda... Porque limitaron despois. Ainda está. Xa pasaron 20 anos das fosas. Que non hai... Pero Cero para... as fosas son unha metáfora, é igual, eso é o de menos. O problema non son as fosas. O problema é sempre texto, de uns e de outros. O problema son os verdugos, onde están os verdugos? O sea, nos pasamos 15 anos falando de fosas e de víctimas e ninguén... Dixestes antes que acabades un libro sobre verdugos. Sí. Mandamos hoxe para agora. Está todo nos textos. Entonces vamos a poner varias No. Pero si eso pasa habitualmente, cada vez que saca Ninguén falou. fulanito foi No, porque se fai un uso político, non académico dese asunto. Concho, van pedir unha querela por decir o que dicen os textos e os procesos militares. Pero... Claro que non se fai unha querela, é imposible. E máis, bueno, é que aí cada un ten a súa experiencia. A non nos quixeron pechar a página web de Nomes e Voces. Quixeron non pechar? Claro, por suposto, que se que non lle conté a ninguén, pero aproveitou aí o conto. Cando entrou o rector Casares, claro que sí. Claro que sí. Por qué? Bueno, porque foi o momento no que quen quere que eso non este aí, pois empezar a enredar. Nunca non lo dixeron directamente. Claro. Era un problema, pois, de protección de datos, de informático, de
Pero a pregunta última que alguén me fai chegar é ten cuidado, porque o que estás dicindo é como a Universidade de Santiago avala que eso este aí. Pois claro, a Universidade de Santiago ten que avalar. Por que non podemos avalar? Ese é o problema. Non facer política coa paixão. Esa é a forza do texto. Entendes? Esa é a forza. E cos verdugos ocurre o mesmo. Ninguén estudiou os verdugos. É todo mentira. Todos os juicios son traballados. É que un dixo me dixo. E, de feito, ningún dos juicios foi adiante, por outra parte, non? Outra cosa que a xente se quería con forza para, cando empezou todo aquelo, a finales dos 90, se quería con forza para creer que se lle daba a honra e a deshonra. Porque, claro, o que lle estes que dicir aos fillos dos verdugos é que tamén era esa deshonra. Mellor cala a boca. Pero aquí non, eso non se dice, non se pode decir nada. Pero é unha maneira de amedrentar tamén. No, pero se está facendo, mira, acaba de salir un libro de unha neta de Urraca, o gran policía infiltrado en Francia, que vai ser condenado por colaboracionista en Francia, que o que manda para aquí a Compañes, o anunciaba a outro país. Acaba de salir un libro en Navarra con todos os verdugos de Navarra, con todos. Eso está ocurrindo agora, e vai ocurrir, non é que seamos os únicos, está empezando a pasar, por sorte. Pero o uso político deso é terrible. Que uso político lleva a dar uns? A ocultación. Non fala deso. E outros... Tío, dixache, é que está todo moi claro. É que eu É que o Yarzábal era menos nazi, ou menos falanxista, non. Pero antes de que a xente faga o que fai, non o fixo. Sí. Aquí empezamos a notar xente antes que en Alemania, nunca reparamos eso. Es decir, non somos precoces, os alemanes aprenderon despois de nós. O sea, o Kristallnacht de novembro do 38, aquí en Galicia xa mataron 3.000 personas. Pero unha lectura non histórica e non temporal, pois acaba metendo todo de unha forma psicópata e xa está. Pero os alemanes xa asombraban do que se facía aquí no fusilamento. Sí, antes. Non sei se atopache algo deso. Os italianos tamén. Bueno, os italianos, hai cantas de Ciano que estes españoles están locos todos. Sí. O sea, matan xente igual que todos. Sí. Pero os alemanes tamén. Pero non temos ningún rastro deso. E ninguén o indagou. Pero seguro que xente da Lexión Cóndor e os que estaban aquí algunha referencia atopei, moi pouco, porque eu tampouco sei alemán, entón non podo mirar eso, pero antes das cámaras de gas non hai cámaras de gas. Antes de queimar libros por os nazis, non se queimaron, entón todo ocurre a partir de determinado momento, que é o que nos interesa dese pasado, e que está volvendo. Pero non volve o franquismo, é algo moito máis xenérico. Acaban de ganar os xenófobos en Holanda, as eleccións municipais, é algo moito máis preocupante, non? E é do tempo, non é da política. Claro, sí, sí. Non é a política, é o de tempo. Europa, pero nos revolvenos a ese... Claro, pero... O que vexo é que a academia tiña que reivindicar, non sei como, pero eu vexo que hai ataques á autonomía académica. Hai un... Que mira o que estamos lendo da Universidade de Madrid, esta de San Pablo. Bueno,